Seasons en clave musical aquí en Santiago de Compostela en esta xornada de tarde despois do excelente concerto de La Toñi. Imos agora a falar de dereitos e cultura, ou cultura e dereitos, dicíamos antes ao finalizar, que non sabemos que está primeiro, se a cultura ou os dereitos, ou decimos que era como un galego na escaleira, non sabemos se sube ou se baixa. Entón, é un tema moi galego, entón vamos a falar, pois, tanto Natividade González, diputada de Cultura da Diputación da Coruña, e Clara Rodeiro, por dous vertentes, como tamén vicepresidenta da Asociación Galega de Profesionais da Xestión Cultural, e tamén como unha mediadora do sector cultural, con a cooperativa tamén daqui de Compostela, 7H, e nos van a contar un pouco as súas perspectivas no sector e o leitmotiv a cultura é un dereito. Entón, pois así, sinceramente, pasamos a palabra a mesma Natividade. Comenzamos, moitas grazas. Boa tarde. Bueno, pois, boa tarde a todos e a todas, boa tarde aos meus compañeros aquí de palestra. Comentaba outro día, Francisco, cando presentábamos esta xornada de Simpson en clave musical, e comentaba na miña intervención o necesarios que son estos espacios, non? É dicir, a importancia que teñen estes intercambios profesionais, porque a verdade creo que cada vez teño a sensación de que necesitamos máis estes contextos onde podemos reflexionar, onde podemos queixarnos, onde podemos divagar, onde podemos proxectar ideas e facelas un pouco todas xuntas. Entonces, sempre creo que estes intercambios son maravillosos, así que espero que os que estedes, que os disfrutedes e que sexa un xermolo para moitos encontros. Agradecer a Francisco unha vez máis que me convides a estar aquí, saudar a Clara Cordeiro, que nos acompaña tamén aquí nesta mesa, que leva por título a cultura un dereito, que decías que si era, eu creo que non hai dúbida, é dicir, a cultura é un dereito, e o dice a lei, non o dice a Diputación da Coruña, nin o digo eu, pero ainda así tal, que a cultura é un dereito que estamos tan convencidos da área da cultura da Diputación da Coruña que nos temos, o noso lema representa, o noso logotipo e a nosa imaxe institucional representa este lema. Se os que o coñecedes, pois sabedes eso, que temos ese cuadrado círculo amarillo onde deixa claramente que a cultura é un dereito. Pero cultura tamén é identidade, é a nosa forma de relacionarnos e de habitar o planeta. Cultura tamén é igualdade, cultura tamén é lingua, é tradición, é memoria, pero sobre todo é transformación social, non? Entonces, todos os que estáis aquí, estou segura que sodes conscientes da capacidade que temos de cambiar o sistema, de romper os límites que están establecidos, sobre todo para axudar a equilibrar esa sociedade que é cada vez máis desigual, pero desde os distintos sectores que existen na cultura, creo que entre todas e todos podemos chegar a ese punto de encontro donde podemos chegar a facer un pouco esa reflexión da necesidade desa cultura de benestar, da que falamos cada vez máis. Vou a comenzar dicindo que, vou a describir o que é unha diputación, pero en concreto o fin último dunha diputación, o seu obxectivo é asistir aos concellos, aqueles concellos que de alguna forma teñen menos recursos e máis necesidades. Por lo tanto, o que fai ahora mismo calquer diputación, entre elas a Diputación da Coruña, pois non, o que se refire a programar e a facer actividades culturales non entra dentro do obxectivo principal dunha diputación, co cual de aí partimos que moitas das cousas que facemos ou das que queremos facer son bastante complicadas para interventores, secretarías, porque realmente non están definidas como tal e non é esa función. Entonces, a veces, é bastante fácil que nos digan que non, porque nós non somos ni unha entidade programadora, ni unha entidade que legisla, ni unha entidade que regula, co cual facémoslo simplemente porque ahora mismo somos conscientes de que esa necesidade existe e
e temos además os recursos económicos necesarios para ela, non? Entón, o facemos de moitas formas. A veces que facemos, temos subvencións para concellos, subvencións para entidades, subvencións para fundacións, subvencións para actividades culturales, subvencións para investimentos, para asociacións sectoriales. Entonces é algo que sí que nos permite de alguna forma a lei, pues porque é unha forma de colaborar directamente cos concellos, ¿no? Pero nós como entidade programadora na Diputación da Coruña facemos moi poca programación, prácticamente Día de Rosalías, Letras Galegas, 4 ou 5 programas que temos moi en concretos. Vou a falar así moi a forma de xeral, sobre todo sí que quero destacar aquí, porque por las personas, por el tipo de perfil que está desde a rede cultural, que estou segura que a coñecedes todas, que en principio é a mellor rede cultural que temos na provincia, porque se achega a todos os concellos, ten un maior investimento e se trata de alguna forma de visibilizar a creación pues, nas diferentes disciplinas, ¿no? E creo que é algo moi agradecido e acaído polo sector, porque, bueno, de alguna forma é algo moi necesario e, sobre todo, que chega a todos os concellos, o cual garantiza de alguna forma o dereito á cultura que comentábamos antes. Cultura, cooperación e territorio son os 3 piares básicos que temos dende a área de cultura da Diputación da Coruña, onde procuramos, pues, de alguna forma, construir unha sociedade viva, dinámica e consciente e, sobre todo, orgullosa da nosa identidade. Vos comentaba antes que as líneas de axudas, que estou segura que todas e todas coñecedes. Teño que decirvos que posiblemente que haxa unha novedade, estamos casi en streamings a punto de sacar, porque salían hoxe, bueno, estos días salían, pues xa salieron publicadas no boletín dos concellos, e ahora estamos pendientes das entidades que están a punto de sair, non deberían salir máis tarde do 20 de outubro, que as publicaríamos no boletín, pero estamos tendo aí unha batalla interna importante porque queremos facer cambios importantísimos. É dicir, creo que defendemos moito estas áreas de axuda, pero sí que é certo que son bastante engorrosas, bastante difíciles de cumplimentar e a veces non reflexan ben o que se fai realmente nas entidades para que logo ahora da esa valoración porque resulta un pouco difícil e a veces injusta. Entonces queremos un pouco como rompelo todo e volver a facer todo de novo, ¿no? Entonces queremos de alguna forma sacar solo 3 líneas de axudas. Unha que sea para o sector, é dicir, actividades culturales. Diferenciaremos efectivamente as de unha asociación, de un grupo de música tradicional, de unha coral ou de unha asociación, pero solo o xeito é actividades culturales pura e dura. Por outro lado, investimentos e por outro lado, aquí se van a excluir casi todo o mundo, menos fundacións e asociacións sectoriales, sabemos o importante que é tamén que teñan personal. Entón vamos a sacar unha que leve personal e alugueres, que nos valerá para calquera asociación. Vamos a empezar por aí. Isto xa vos digo, estamos casi aí tendo unha, porque tamén queríamos de alguna forma facer un adianto económico do 50%, porque está facendo a Xunta, está facendo algúns concellos, pero esa batalla este ano está perdida. Entonces estamos indo a pola outra, a ver se podemos ganar a outra, e entonces deixamos así de, bueno, veña, para o ano máis, pero entonces creo que son axudas, líneas de axudas que funcionaban moi ben, pero que xa chega un momento que están un pouco caducas e que temos que cambiaras, porque ao final se trata de facilitarlos. Eu sempre digo o mismo cando vou a rondas de prensa, algunhas festivales, asociacións, sempre digo que nos temos a sorte de ter os recursos económicos para que vos, desde as empresas, asociacións, podades despois traducir e de alguna forma en todo o que facedes despois no propio territorio, ¿no? Entonces creo que iso é importantísimo e se nos intentamos facilitarvos a vida con recursos económicos, logo non pode ser que vos pañamos impedimentos pues, con toda esa trámite e esa burocracia que é bastante difícil. Entonces, bueno, non sei se te vou a pasar a palabra, Clara, e podes tamén un pouco comentar, e se vamos un pouco así facendo, e facervos a vos tamén un pouco partícipes, porque despois eu aquí traigo un montón de casi todas as líneas de axudas moi definidas, que están aí, que eu espero que salga máis a idea que vos estou propoñendo, que está bastante avanzada, pero bueno, se te parece, Clara, paso de ti un pouco a palabra. Vale,
Sí? Nada. Faime gracia porque estaba me sentindo por algún momento un pouco impostora, vale, vou compartir así con vos, non? E de repente acordeime de Mariano Rajoy no de La Toxa falando dos tapóns das botellas, non? E entonces xa se me pasou a tontería. Bueno, eu son Clara, formo parte de STH Cooperativa Cultural, está aí a miña compañeira Andrea, e cando nos invitaron a falar de dereitos culturais pareceunos como moi interesante porque estamos moi convencidas, non, da necesidade de defender o dereito ao acceso, pero tamén a participación e a creación cultural, non simplemente quedarnos nesa visión decimonónica de hai que facer cousas para que o populacho acceda a elas, non? Que nin sequera ainda conseguimos que se democratice de verdade esa parte de abrir os museos ou abrir actividades, non? Ademais, senón xa a parte de que calquera persoa poda crear cultura nas mesmas condicións de dignidade que os demais e poda gozar e disfrutar dela, non? Non só como usuario ou consumidora, sino como parte desa creación cultural. E facíame ilusión tamén compartilo con a Diputación da Coruña a través da Natividade, porque para nós, para STH, as liñas de axuda da Diputación, a pesar de esa parte de burocracia e esa crítica que lle facemos sempre, que lle deben de pitar moitísimos oídos o interventor da Diputación da Coruña, esa persona que se lle ama e teme a partes iguales, pois sí que é certo que a nós nos axudou moito a facer realidade algúns dos proxectos que, como nós o entendíamos desde esta cultura participativa e de creación comunitaria, non tiña cabida en outras liñas de axudas máis destinadas ao espectáculo, ao produto cultural, ou á industria cultural, e que a través desas liñas da Diputación sí que foron posibles. Nos nacemos no ano 2015, estamos a punto de facer 10 anos, e un pouco esa idea que tiñamos en mente era a de que chamábamos en aquel momento democratizar a arte contemporánea, compartir e crear espacios de seguridade desde que calquera persona pudese achegarse a crear con nos, con independencia da súa orixe, nivel económico, cultura, capacidades, etcétera, etcétera. Eu concretamente fixen Historia da Arte, viña moi vinculado ao ámbito da educación artística e aos museos de arte contemporáneo, e sí que me parecía como moi interesante esas ferramentas da arte para entendernos, para construir en común, para mellorar o mundo no que vivimos. Sempre é o único home o que cito, porque unha das nosas liñas de traballo é poñer en valor o traballo das mulleres, pero perdóname con JR, que é un artista francés que defende, non sei se coñecedes, o Sit Out Project, que é o proxecto de arte urbano máis grande do mundo, dice que non vai ser tan iluso como para creer que a arte pode cambiar o mundo, pero sí que pode cambiar as persoas, que somos as que colectivamente podemos cambiar o mundo. Me parece, como sempre, como un punto de partida que igual é utópico, pero que para nos axuda moito a facer o traballo. Entón, empezamos o proxecto 3 persoas, ahora mesmo estamos 2, era un proxecto de autoemprego, escollimos a fórmula do cooperativismo, porque creemos que sí que é posible tamén facer unha economía centrada nas persoas e no colectivo, rachando un pouco esos ideales de individualidade, incluso da parte artística, pero tanto capitalismo, de competencia, podese cooperar, intercooperar, e somos ademais unha cooperativa sin ánimo de lucro. Non porque non queramos cobrar, que é o que pensa a xente cando dis que eres unha cooperativa sin ánimo de lucro, e tes que recordar que o salario non é un lucro, é un dereito, que tamén poderíamos chamalo aquí, e ser traballadores da cultura e cobrar polo noso traballo tamén é un dereito. Entón, nos constituímos como empresa pensando que podía ser posible e ao final o conseguimos cos nosos máis e menos. Empezamos a facer proxectos un pouco como casi calquer profesional do sector, misturando as cousas que queres facer que as cousas que che pagan. Creo que é unha dicotomía que temos habitualmente. E sí que é certo que as liñas de axuda, como as da Diputación, facilitan que esos proxectos que tes guardados nun caixón, ou que son os que encaixan menos en outras partes, no noso caso porque queríamos falar
cultura comunitaria, de poñer en valor os saberes das mulleres maiores de 65 anos, os coñecementos domésticos, os saberes de terra, compartir con persoas con capacidades diferentes ou en risco de exclusión social e cederlles o noso espacio, que sí que conseguíamos que a nos cedesen desde a institución, cedelo para que esas persoas pudesen crear e compartir a súa vivencia da cidade, do territorio e demais. Vou poñer así como un par de exemplos de como tamén foi como a nosa evolución. Un dos primeiros proxectos que fixemos, Mutacións Urbanas, partía de 5 laboratorios de creación artística na que distintos artistas propoñían a asociación e colectivos de persoas en riesgo de exclusión social unha iniciativa para transformar a cidade, neste caso concreto Compostela. Dentro deste proxecto había certa verticalidade porque eran as artistas as que propoñían as asociacións, os proxectos, inda que logo as asociacións as interiorizaban e esos proxectos cambiaban para adecuarse ás necesidades das asociacións e dos colectivos participantes. Pois, por poñer un exemplo, colaboramos con Arelas, a Asociación de Menores Trans, e nos tiñamos pensado facer un laboratorio en torno á fotografía. Elas nos trasladaron que unha das cousas que máis les interesaba e les preocupaba nese momento, isto foi no 2016, era a visión que se daba dos menores e das menores trans en xeral do colectivo trans, que sempre estaba como moi vinculado a noticias de suicidios, de prostitución, como entornos moi turbios, e que querían como cambiar esa visión que tiñan do trans para celebrar o que pasaba cando se habilitaban espacios seguros para que as persoas puderan ser quenes son, e puderan compartir quenes son cos demais sin ser xulgados. Entón, inda que inicialmente iba a ser un laboratorio de fotografía, pois finalmente o que fixemos foi unha performance, se compuxo unha canción desde o propio colectivo de Eric Cafuné, que ahora mismo é un cantante profesional e fai outras cousas, daquel momento pois tiña 17 ou 18 anos, e fixemos como unha performance e un vídeo, despois que actuaba un pouco como videoclip dese tema que o deu a coñecer, e ao final o noso traballo é, en primeiro lugar, de escoita das persoas e de poñer as ferramentas e recursos que temos para que podan crear, facer unha peza colectiva. Desde ese proxecto que se fixo no 2016 hasta Utópicas, que é no ano 22, fomos como evolucionando ese traballo e o que fixemos no 22, en colaboración co Auditorio de Galicia, é lanzar unha convocatoria na que xa non había artistas profesionais involucrados desde esa verticalidade, sino que eran o propio tecido asociativo e propias persoas a título individual da cidade de Compostela que lanzaban proxectos ou ideas que querían facer para mellorar a cidade, o concello neste caso. E unha vez que se escollían esas ideas, se facía grupos de persoas que tamén eran da población civil que querían axudar a facer esas ideas realidade e transformalos en proxectos. E sí que habían artistas profesionais e outro tipo de profesionais que axudaban que as ferramentas ou os coñecementos que esas persoas non tiñan. Un caso concreto, o barrio de San Pedro quería facer unha mini biblioteca de rúa. Parece unha cousa super sinxela, hai moitas bibliotecas de rúa en moitas cidades de todo o mundo, pero aquí no Concello de Santiago era unha misión imposible porque a zona do barrio de San Pedro forma parte do casco histórico, a Comisión do Casco Histórico non lles deixaba construir esa biblioteca e a propia veciñanza percibía que o Concello estaba máis preocupado polo turismo que pola vivencia e a conservación do patrimonio que a vivencia da cidade e das veciñas. Se lanza esa proposta, que xa foi rechazada varias veces pola Comisión de Patrimonio e o Concello. Entre todas estudiamos outras iniciativas similares no mundo. Contactamos cunha cooperativa de arquitectos para que nos axuden a prototipar e a diseñar a nosa biblioteca tanto para cumplir cas normativas de patrimonio como para aguantar as inclemencias meteorolóxicas e demais da cidade. E con todo este proxecto, finalmente, se fai unha exposición no Auditorio de Galicia na que as propias veciñas da cidade son tamén
comisarias, artistas, montadoras, diseñadoras e todo. E na inauguración se lle presenta o proxecto ao alcalde de Santiago, que en aquel momento era Bugallo, e con todo o hype da inauguración o alcalde se compromete a levar a proposta. E finalmente, despois de, non sei, 6, 7 anos de rechazo, a mini biblioteca, moito despois da finalización do noso traballo e da finalización da exposición, consigue instalarse no barrio de San Pedro e a pesar de que se pasaron 2 anos, varios vendavales e demais, e de todos os pensamentos cincentos que lle chamo eu, non vai durar nada, van a vandalizar, van a pintar, van a romper, é unha biblioteca que sigue funcionando no barrio porque é coidada polas súas veciñas e aparecen, pois moitas veces, temos un grupo de WhatsApp aínda daquelas, e aparecen como posits de agradecemento de veciñas, ramos de flores, bombóns, e de verdade unha praza que nunca funcionou como praza, agora está dinamizada. Entón, ese é un pouco o noso traballo ás veces, escoitar que necesitan as veciñas e veciños que comparten espacio con nós para crear e facer a partir de aí de xeito colectivo e horizontal. Entón, para nós iso tamén é dereito á cultura, poñer en valor os saberes das mulleres ou que unha iniciativa como a deste ano no de las Fest, un festival que só sería posible gracias ao premio Begoña Camaño en primeira instancia e logo a liña das axudas da Diputación, pois conseguiu que unha artista brasileña vira desde San Paulo a Galicia a coñecer a unhas mulleres de 80 anos que se reúnen todas as tardes desde fai 60 anos ao pé da Fervenzas, nas casas de Varia, a falar de todo o que sucede e consiguen reunir a toda a veciñanza e crear comunidade nunha rúa que é terrible, porque está o muro do psiquiátrico e logo as paredes das casas que eran antiguamente os cobertizos dos animais da xente do psiquiátrico que despois convertiron en casas, pois teñen como menos distancia que desde onde estás ti a parede e consiguen reunirse así e se autodenominan o Parlamento porque elas están aí para arreglarlle a vida a todo o mundo, e consiguen que un artista que ven de Brasil en un día, unha semana, con unhas xuntanzas previas que fixeran, se enamore do Parlamento e a retrate para poñer en valor que eso é cultura. Entón, bueno, esa é un pouco a nosa maneira de traballar. Despois desta exposición tan sentida, tan vivida, que é a cultura que vivimos, a cultura é o dereito que tenemos de vivir, o que disfrutamos co que facemos e que se fai hábitos, que fai a nosa forma de ser, que fai a nosa idiosincrasia e ese dereito que queremos reclamar de poder facer un pouco o que nos gusta. Neste caso estamos enfocados un pouco máis hacia a música, pero a toda a actividade cultural que parte dese disfrute personal, non do consumo de cultura, sino máis un disfrute que venga de participar incluso nas actividades, poden ser musicais ou poden ser de outro tipo, pero sí que ese cambio de paradigma que tamén se ha falado de industria cultural como un modelo que genera producto e lo vende como se foran salchichas en un supermercado ou algo así que ven diseñado dende arriba para o consumo, sino que unha cultura que ven dende a base de onde nace a cultura e que pode xerarse as administracións, os poderes públicos, entidades privadas ou quen poidamos apoiar esa cultura, pois estamos aquí para falar deso e os apoios que da Diputación, por exemplo, da Coruña, que nos facilitan as súas liñas de convocatorias públicas abertas a calquer entidade que cumpla certos requisitos e, por exemplo, non sei se tirar pedras contra o noso tellado, pero, por exemplo, esta charla inicialmente, cando diseñamos un pouco as actividades de Seasons, xa fai un tempo, a pensábamos facer como unha parecida que tivemos o ano pasado con representantes de diputacións en Galicia, unha parte da administración, temos a Xunta de Galicia, temos as diputacións, concellos, e entón invitamos as outras diputacións tamén a vir. A veces hai retrancos e dificultades e tal, non todas ou entenden así ou están por apoiar
non se pode apoiar todo, tamén a administración ten os seus límites, tamén ten as súas dificultades, as súas límites financeiros tamén, non mesmo a Diputación da Coruña que a Diputación de Lugo e que a de Ourense, cada unha ten os seus características, pero sí que agradecemos moito a colabora da Diputación da Coruña, tamén das outras entidades públicas que fan posible os ISOs, e queremos tamén que os compañeros que formamos a cultura do país e que facemos o que podemos buenamente por facilitala, pois que tamén lle aportéis a vosa visión e a voso esfuerzo, ir buscando outros modelos de xestión, o apoio das administracións, que ao final somos todos, as administracións en reflexo do poder popular, reflejado nas votacións e nas consideracións, pero que forman parte tamén do povo, pois iso que queremos que nos sigan contando todas esas líneas que teñen, todas esas novas inquedanzas, esas fórmulas de facilitar o acceso á cultura, pensando máis que como na industria cultura, como na industria productiva de la cultura, sí como un dereito, un dereito que ten a ciudadanía e que os nosos representantes deben de mimar, deben de entender, deben de facilitar e nos agradecer tamén, non sei se criticar tamén en algunos momentos, pero bueno, que estamos eso, como galego na escaleira, para arriba e para baixo, criticamos e tamén alabamos, porque hai cosas boas tamén, e podemos facer proxectos por estes apoios, e, bueno, pues ceder outra vez a palabra ás compañeiras e seguir falando de cultura, e logo mellor tamén facer un turno de preguntas para que comencedes o que queirades. A mí a veces tamén digo que me preocupa moito o da cultura en dereito, porque é como la paz en el mundo, ¿no? Que todos sabemos o que é, e logo que é imposible de conseguir, ¿no? Entonces, creo que temos que cambiar, como decías ahora, que existe un cambio de paradigma, que estamos comenzando a darle unha volta a todo, que todos e todas temos claro que temos que actuar sobre o territorio, que é importantísimo, que son importantísimas as mediacións. É certo que aquí, como estades todos máis relacionados ca música, hai sectores onde todavía é un pouco máis difícil, ¿no? Porque preguntan, vale, ¿dónde quedan los artistas, y dónde queda música, y dónde quedan los grandes escenarios, los grandes concertos, ¿no? Entonces, hay todavía un sector importante donde les costa cambiar, porque ahí es donde aparece también el producto, ¿no? Es decir, creo que hai que empezar a ver que todo ten que ter un retorno, efectivamente, pero o retorno non sempre ten que ser económico, efectivamente todos vivimos do que vivimos, non nos engañemos, e hai que dar unha forma, pois a cultura hai que poñer en valor, e hai que poñer en valor os nosos músicos, os nosos artistas, pero temos que estar claro que hai que traballar sobre o territorio, porque iso é a verdadeira cultura, é dicir, todo o impacto que se pode deixar e que de alguma forma sí que nos vai a revertir como sociedade, está aí, ¿no? Entonces, dame un pouco de medo, porque creo que cada vez falamos máis de que a cultura en dereito, todos temos claro que é así, pero que, bueno, tamén as mulleres somos iguales aos homes e siguen morrendo un montón de mulleres, ¿no? Entonces, bueno, o que realmente defendamos en determinadas palestras e coincidamos moito, creo que temos que facer un gran esforzo de sensibilización, de pedagogía e empezar un pouco tamén a explicar, ¿no? Que implica os retornos, que implica crear novos públicos, que implica pues, que señoras de 80 anos que están ali en ese parlamento, que de pronto que un artista de fora veña e que as coñeza e que quede admirada de algo que é importantísimo, porque al final eu sempre digo que Galicia é unha gran potencia onde hai moitísimo talento, e creo que como vivimos así, desde que nacemos continuamente rodeadas dese talento, pues a veces no valoramos, porque logo salimos fora, vexo un montón de personas que aquí traballan con normalidade, pero bueno, que lles costa a veces, e salen fora e están súper valoradas. Entonces, me costa, é dicir, os nosos artistas fora se valoran a veces moito máis que aquí, e entonces creo que temos que empezar un pouco, sobre todo, a empoderarnos
culturalmente, ¿no? como país, como que das nosas raíces e presumir, porque que se analizamos o mundo da música, se analizamos o mundo audiovisual, se analizamos ahora a nosa tradición oral, o noso patrimonio, absolutamente todo, e que non temos nada que envexar nin a outros países, non podemos coller cousas que les son mellores e que efectivamente traer esos modelos e facer, temos moito que facer, pero sobre todo os recursos que temos aquí culturales que son impresionantes, ¿no? Entonces, a semana pasada todavía estaba en a reunión ca Diputación de Barcelona e claro, é que outro mundo, efectivamente a Diputación máis grande de todo español, teñen uns recursos que nos triplican tanto a nivel económico como humano, pero logo que adornan todo tan ben, teñen todo tan bonito, enfrascan tan ben el paquete e el lacito e el col, todo, que todo é fascinante, pero que logo contido que o noso é mellor, ¿no? E eu fallaba, que traballo moito con catalás, e veía un pouco eso, que chegaban con sus portátiles a las reuniones e tú estabas aquí, eu sigo ca libretita e con los apuntes, ¿no? E iso como que lles daban el empaque, pero logo non eran mellores que os nosos. Entonces creo que temos que empoderarnos, que creer máis en nós, no que facemos cousas moi especiales, que cando ven xente de fora, que se quedan totalmente admiradas do que estamos a facer, ¿no? Entonces, bueno, pero a mí non me gustaría enredar todo el rato falando, digo que si, temos aquí a oportunidade de comunicarnos uns e outros, bueno, eu paso yo o micro a Clara, bueno, Clara ten o seu propio micro, pero si queredes intervir, interrumpede cando querades, podedes achegarvos aquí ou que nos incluso nos achegamos aí, que non hai problema e podemos baixar da palestra. Sí, a verdade que estades como un pouco lonxe, non? Todos, a maioría. Sí, así... Nos parece que baixemos, facemos todas un pouco máis, sí, porque non sei que vai a decir o do sonido, non ten... Non, protestamos, baixamos. Digo, que queda un pouco máis. Sempre a idea fantástica e despois está dentro de quitar os oídos porque xa se está cagando. Tranquilo, bueno, ya sé que los políticos habláis muy bien, tenéis muy buena verborrea, la verdad que encandiláis mucho con vuestra palabra. La realidad es totalmente diferente a lo que promulgáis, ¿no? La realidad es que los artistas estamos totalmente desamparados, pero bueno, es una cosa que también responsabilizo a los artistas, porque claro, obviamente los artistas, el arte sabemos que está centralizado, institucionalizado, porque incluso los artistas de a pie no podemos tocar en cualquier sitio, si no es a través de las instituciones. Entonces, pues bueno, yo lo hablo desde una larga trayectoria, ¿no? Llevo ya 4 discos ahí, a pesar de las instituciones. En definitiva, las instituciones forman parte de un mecanismo de sometimiento, es una anticultura, todo, porque si fuese cultura sería realmente democrático, habilitaría sitios, lugares donde todos los artistas pudiésemos exponernos, pero desde una libertad, y que podamos cobrar entrada para que toda la gente también valore el arte de manera activa y no de manera pasiva, porque, claro, vamos a ver, si para poder tocar un artista tiene que ser a través de las instituciones, no puede de una manera pues acceder a un escenario si no es a través de una subvención. Otra vez, o sea, estamos en un sistema paternalista, tiene que ser todo a través de subvenciones, si no, un artista no se puede empoderar. Está claro que llevamos así y estamos en una etapa histórica de retroceso cultural a lo bestia. O sea, esto es bueno, yo aquí pongo, bueno, es como un grito en plan de que artistas, programadores de salas, tenemos que ponernos de acuerdo porque las instituciones, la naturaleza
es todo lo contrario a cultura. Lo de cultura no es cultura. Esto, a ver, 2 más 2 te da 4, ¿no? Disculpar que hable así, porque soy también emocional, pero es que claro, es que no soy un artista y claro, yo antes aún podía vivir, antes aún tenía un campo, ¿no? Visión, o sea, yo puedo sacar discos, tocar en locales, y hoy en día ya los locales no tienen permiso, o sea, les complicáis la vida para tener permiso, o sea, ni 2 locales en Coruña tienen permiso para hacer conciertos. En definitiva, las subvenciones es el gran engaño. O sea que, seamos honestos, o sea, el arte tiene que ser accesible, tiene que haber locales de todos, que las instituciones estén al servicio de nosotros, no nosotros al servicio de las instituciones. Este es mi punto de vista. Gracias, Robert. Agradecemos ese punto de vista del artista rebelde, del artista que... No, a ver, efectivamente, Robert, non quero darche a razón, ni quero falar ben, non falo ben, e vedes que non me expreso ben, que iso é evidente. Efectivamente, hai unha precariedade laboral dentro do mundo da cultura que nos afecta a todos. Creo que nos últimos anos é maior. Tamén teño que decirte que non todas as administracións somos iguales. É dicir, creo que en Galicia é necesaria xa unha lei de dereitos culturales. É dicir, e creo que isto estamos todavía a bastante sanos de poder conseguirlo, pero é necesario para que ti, e eu estou de acordo, todo iso leva a que cada vez se poda tocar en menos salas, porque se a administración de alguna forma, isto é a Xunta de Galicia, é dicir, logo vamos ás subvencións que son eu, pero quen goberna ahora mismo, o que Galicia é a Xunta, debería de alguna forma pois como fan en outros lugares, é dicir, a que teñades acceso ás salas, a que teñades acceso a espacios, e iso tamén as administracións. Ahora mismo o tema das residencias artísticas creo que está empezando un pouco a funcionar tamén aquí en Galicia, e creo que temos que apostar, de feito, desde a Diputación estamos apostando. Creo que a sociedade avanza moito máis rápido que as administracións, que somos a veces moito máis lentas, e os cambios suceden na rúa e despois vamos nós un pouco casi porque vos non lo estades pedindo. E efectivamente coincido en moitas das palabras, nós estamos ao vosso servicio, pero logo tamén estamos regulados por leyes. O tema das axudas, eu estaría encantada de que non fosen necesarias, pero nós é a única forma que temos, porque se non damos axudas, te vou a decir o que pasa. Eu teño recursos, o Departamento de Cultura ten uns recursos importantes, casi 10 millóns de euros para gastar. Que pode pasar cando non hai axudas? Que viene este señor e viene esta señora e viene aquella outra señora e a ti te doi, aquella outra señora le doi e aquella outra señora le doi. Entonces non é equitativo. O que fan as axudas é que todos os que estades aquí que podades de alguna forma competir libremente, un pouco exponendo o vosso traballo e que creo que son importantes, de verdad, vendo a precariedade laboral que hai, que teñades esa disponibilidade para poder. Efectivamente, os únicos ahora mismo que mellor poden contratar son as administracións públicas, os concellos, as diputacións, a Xunta. É dicir, é moi difícil que se poda facer algo en este país, pero en todos, a nivel xeral. É dicir, en Francia la cultura se subvenciona casi en algunos sitios hasta 50%. Entonces, creo que cando algo é precario, cando algo a xente pensa que non pode salir directamente do seu peto, ten que salir das administracións. Despois do resto, estou totalmente de acordo contigo, é dicir, temos que esforzarnos máis e estar un pouco máis as demandas que vos nos propoñedes. É dicir, eu sempre digo, sabe, estou aberta, teño reunións con todo o mundo que me solicita, a veces para que me pidades cousas, outras para presentarme proxectos e outras veces para que me digades, mira, e que así non, mellor así, e isto é unha demanda que quere facer o sector e que vimos solicitando e alguén nos ten que facer caso. E creo que a Diputación da Coruña, para eso estamos sempre abertos. Así que... Clara, queres comentar? Bueno, a ver, claro, non me sinto aludida porque
administración, non son ni política ni nada, son unha precaria máis no sistema. Claro, eu non concordo que as liñas de axudas non sexan necesarias. O sea, eu creo que evidentemente son mellorables sempre todas as liñas, non? Tanto pola parte burocrática como, por exemplo, polos sistemas de control, non? Por exemplo. Non sempre lle pagamos a todo mundo que traballa con nós, non? Obviamente, porque igual que nos cobramos, queremos que a xente cobre. Entonces, me parece que ese, por exemplo, é un sistema de control que se podría mellorar. No sentido dos prazos, non? Por exemplo, claro, a ver, vivimos nun sistema capitalista, partamos desa base, entonces moitos problemas que lle botamos en riba a administración forman parte dese sistema capitalista, pero hai alternativas ao sistema capitalista, aínda que parezca que non, é real. Nos, por exemplo, temos unha póliza de crédito, non sei se sabedes o que é, son cartos que pides para poder pagar aos teus proveedores, non? Ou clientes. A póliza de crédito tú de normal podes facela cun banco que te vai a sablar a intereses, vale? Ou podes facela como temos nós, cunha cooperativa de crédito, unha cooperativa de economía social, entonces tú pagas uns intereses, pero son uns intereses menores. Eu para que pido a cooperativa a póliza de crédito? Pois para, si fago un festival nós non facemos festivales de música, ainda que a veces sí que hai música nas nosas actividades, non? Se eu fago un festival de arte urbana e teño que pagar unhas grúas, o das grúas non me van a financiar un ano hasta que me paguen da subvención, non? Hai moitas compañeiras no sector cultural que esperan a recibir o pago da axuda para pagar aos proveedores, non? Claro, o das grúas non me vai deixar, pero os artistas, que somos uns pringados habitualmente, sí. Entonces, eso é algo que sucede moitas veces con moitas liñas de axuda, que ao final somos os artistas, os gestores, os que estamos facendo de póliza de crédito para outras, non? Entón, nesta parte dos dereitos culturais, nos defendemos moito esta parte da participación da cultura, pero como decía José, pero eu tamén defendo o dereito das artistas e dos artistas, non? Esa idea de creación obra, non todo ten que ser obra ou produto, tampouco é necesario que todo sea cultura comunitaria. Penso que as dúas cousas poden convivir, non? Pero sí que esa parte de cuidar os dereitos que temos das traballadoras, si queremos reivindicar que a cultura é unha profesión, tamén é importante. Entonces, esas maneiras de como pagas, canto transparentas, non? Os resultados que ten e demais, que son cousas que, por exemplo, desde a economía social están como máis interiorizadas, pero nas entidades capitalistas, pois non tantos, non? Entón, bueno, eu sí que creo que as liñas de subvención son importantes, me gustaría que se destinasen máis a cubrir proxectos para aquelas persoas que non poden pagar un produto cultural ou que non poden pagar un servicio, porque sí que é certo que moitas veces se dice esa opción de, bueno, pues, que vaya todo a taquilla, pero a ver, non nos olvidemos, hai personas que non poden pagar ou hai personas que non teñen acceso porque as salas de concertos pues, non teñen, non sei, baños de minusválidos ou non poden... Entón, sí que creo que esa parte sí que debe de cubrir a institución e non nos está facendo un favor. É a súa responsabilidade de facelo, porque esos cartos son nosos e os pagamos cos nosos impostos. Entón, eu tamén quero tamén quero pagar alegremente impostos para ter dereito á sanidade e ter dereito á educación e ter dereito á cultura. Entón, creo que son compatibles as dúas visións. Para Nieves, Robert, non sei se quer decir tamén algo. Bueno, entonces, no sé si quieres ceder el turno, pero puedes decir alguna... Luego a Nieves. Sí. Bueno, claro, ya no sé ni por dónde empezar. Claro, esto lo que tienen que hacer las instituciones, básicamente, es habilitar espacios, lugares como este, donde la gente se pueda reunir y se pueda tocar de todo libremente, cualquier cultura. No debería de hacer daño a la cultura. Y claro, es que cuando las instituciones empieza a haber artistas que empiezan a cuestionar el orden social establecido, entonces ya las instituciones ya crean represalias contra el artista, no sé, porque yo ya
Entonces, claro, las instituciones lo que tienen que hacer no es subvenciones, sino habilitar lugares para que todo tipo de artista pueda expresarse libremente. Básicamente es eso. Y obviamente estamos en una ciudad súper infantilizada y nada cultural, porque de hecho la cultura, la base, es que la gente tenga conciencia de que va a haber arte y pague entrada, ¿entiendes? Entonces, pues es cuestión de poner en valor el arte. Entonces la gente debería tener la cultura de ir a acceder a ver cultura y pagar entrada de manera activa. Eso es lo que pasa. Lo que pasa es que, claro, las instituciones desempoderan al artista, obligan al artista a no cobrar entrada. Entonces las instituciones simplemente ponen un caché, los que ellos estimen, y la gente les hace venir gratis a verte a ti. Entonces tú, cuando quieras hacer un concierto a taquilla, la gente no te va porque ya te ha venido a ver gratis. Son estratagemas ahí implícitos que los artistas, pues ya de momento que estamos pues más que hartos, ¿no? La cultura tiene que ser del pueblo, para el pueblo, y así es que claramente lo siento, ¿no? Agradecemos también el punto de vista de Robert, y todos los puntos de vista son bien recibidos. No es una sociedad común y con muchas diferencias de criterios, con muchas dificultades también, concepciones, paradigmas nuevos, otros antiguos, dificultades, objetivos, futuro también, hay ilusión también, hay esperanza, y también pues, todos, administraciones, artistas, intermediarios gestores culturales, de todo el panorama. Lo que intentamos es buscar as mellores solucións. Unha anarquía, vamos aí, non sei se sería a solución, pero para eso estamos, para dialogar, para falar, ver puntos de vista e encontrar solucións se as temos, son posibles. Vamos a pasarle a palabra a Nieves, que é unha gran compañeira do Concello de Vimianzo, que xa pero recibe moi ben a súa casa e ben a nosa tamén. Pois, como el dixo, traballo nunha administración hai moitos anos, entonces percibindo desde unha administración que non é dentro desas marcas anticas, que as está sinalizando. Empatizo contigo como artista, pero gustaría que desde o outro lado viras que as administracións foron facendo camiño. A cultura nun momento houve que chegar a esa palabra que é moi bonita, que é a democratización. A cultura houve un momento que, sobre todo no rural, se percibía que era para as cidades, non era para nós, para os do rural. Entonces, houve que ensinar a consumir, a que, por eso, houve un momento que tivo que ser gratis, que ti puderas vir ali, que a xente pudera participar e pedir ese dereito a esa cultura. Entonces, houve esa fase que era a chegada. Eu, sí, neste momento, considero que a cultura é un dereito que hai que pagar, porque se a estás pagando, sí é certo que se está valorando, sea o prezo que sea, ainda que sea significativo, moi escaso, pero se houve administracións que deron pasos, hai diferentes liñas de axudas que sí permiten que se pague. Neste caso teño que nomear a Diputación da Coruña, sí que nas súas bases da rede permite que se hai concellos que teñen unha ordenanza que sí cobre, podes ter esa subvención e ti seguir cobrando. É certo que hai outras liñas de axuda que veñen de outras administracións que hai que seguir loitando, os artistas tenes que loitar para que se lle dé unha volta, para que se interpreten. Eu sobre todo diría no vosso caso, esas axudas as que non se pode chegar porque xogan cos tempos, son axudas moitas para a produción, tenes que producides, si vades a esas axudas, producides algunhas, sobre todo en escénicas, que son solo para cumplir a liña de axuda. Entonces queda, por eso entendo que as artistas, no teu caso, que vos sentades decepcionados con esas liñas de axudas e que a besades como un muro, non? Entonces, sí é certo que ese muro existe, pero hai que seguir loitando, hai que ter persoas como a ti que reivindiquen para que as administracións, as que están máis arriba, podan facer liñas de axudas e subvencións máis reais e que os escuiten. Iba en esa liña, non? Empatizo con vos
pero vos tamén vos tenes que quizás coordinar e demandar pedirle deberes ás administracións, a todas, pero deberes aí vai nesa línea. Pois ese é un reto que tamén todos a veces nos costa poñernos na outra pele, non? Estamos na nosa, temos a nosa visión, a nosa forma, as nosas dificultades e as nosas oportunidades, e tamén é bo ponerse na pele do outro. Agora, síntete a veces como administración, que é unha parte da vida. Nos administramos, nos unha sociedade é a administración. Algo sempre, non sei se sempre haberá. Entón, tamén hai que ponerse a veces na outra pele. Na outra parte, e dicir, bueno, eu se estaría aquí sentado neste outro lado, que faría, como podería cambiar o mundo para mellorarlo? Non sei. A ver, eu estou máis de acordo contigo, non me sinto administración, solamente son unha diputada de cultura que podo cambiar e mellorar un pouco a vida das persoas que fan cultura dentro da provincia da Coruña. Non me sinto tan legitimada para poder cambiar absolutamente todo. Efectivamente, hai espacios, por exemplo, os locales de ensayo que hai en moitos concellos, son lugares onde podedes os músicos a ir a tocar. É certo que non existen en todos. Creo que a veces tamén temos que buscar, o ideal efectivamente sería que houvese unha lista e que podedes entrar e cada hora, son cosas que efectivamente o ideal sobre o papel logo non queda tan bonito, porque logo eu que fun concelleira de Cultura en Ames, que tiñamos locales de ensayo para os músicos e que íbades, logo, claro, nos non temos o problema de traballar con funcionarios que durmen, comen, teñen familia, entonces teñen unhas horas, ¿no? E logo o resto o privatizas, que a veces é imposible, é dicir, ter 24 horas sen ter un pabellón, ter 24 horas nas casas da cultura, entonces ao final a mí me gusta moito que se autorregule todo, que vos, bueno, pues mira, eu de 4 a 5 ou 4 a 7 toco los martes e logo tal. Que pasa? Que cando deixamos eso un pouco aberto a todo o mundo, todos tiñades, sabían perfectamente que esta, ao final non funcionaba. Uns non iban a tocar, outros estropeaban o material e logo nunca sabíamos quen eran as baterías, vamos, cambiábamos baterías, o equipo de sonido nin che conto. Efectivamente, isto non é unha excusa para facelo, que se fai. Que pasa? Que as administracións eso nos custa máis diñeiro do que realmente pensades. Entón, temos que facer, e falo de administracións de concellos pequenos que teñen poucos recursos, pero non só para a cultura, teñen poucos recursos para a sanidade, teñen poucos recursos para bachear as carreteras, porque teñen poucos recursos para un montón, para que nos corten en verán, é dicir, os concellos cada día teñen máis necesidades e menos recursos, entonces é moi difícil. Desde a Diputación da Coruña, xa vos digo, estamos traballando no tema das residencias artísticas, que sí que creemos que son moi necesarias, pero todavía nos quedan pasos de xigante para que realmente podamos chegar aí. Pero de verdad que, ainda que penses que non, estou máis en sintonía contigo do que ti crees, realmente. E non é palabra de política, Eu creo tamén, e supoño que coincidirei con Clara, tamén que o papel dos mediadores, por echarnos unhas flores así, é un pouco que podemos facer ese equilibrio, non sei como dicirlo, entre a administración e os artistas. Nos estamos un pouco no medio, buscando as axudas, esas que ten a administración, estamos aí no medio para intentar apoiar as dúas partes, somos parte do sistema. Pero está ben esa reivindicación tamén dos artistas para facer tamén esa forza de decir que hai cosas que se poden mellorar. Nos estamos quizá un pouco no medio, bebendo entre dúas augas. E ca poboación, ca xente do común, porque ao final tamén eu estou un pouco farta dese discurso de, en plan, claro, como non se paga é gratis. Jova, pois que pago 500 euros solo de seguridade de autónomos, non? Bueno, a cota do régimen xeral, mas o IVA gratis non é, que non, xa está pagado, non? O sea, entón, creo que tamén esa parte de mediación e de traballo, non? E logo tamén, claro, bueno, se fose toda unha anarquía, pois, bueno, as mulleres non estaríamos en ningún sitio, non? As persoas minoritarias ou en régimen de exclusión tampouco, porque estaría todo copado de hombres blancos, heterosexuales de mediana edad e en plenas capacidades. Entón, claro, esa parte tamén de dar a coñecer diversidade e de que a xente, quero dicir, ao final, veñen do son do camiño.
sea, no, claro, supoño que esto aquí non se pode tocar, non? Pero quero decir, veñen e pagan, son de camiño e pagan un montón de criptomonedas, non son, pero que para emborracharse e demais, o sea, igual tamén esa parte de traballo, de que a xente se achegue a coñecer música diversa e este disposta a saber que está pagando por unha cousa por outra, que a entrada son do camiño, se a tuveran que pagar porque sería moito máis cara, non? O sea, toda esa parte de educación, claro, son totalmente convencida do necesario, non? Sí que creo que hai ese papel de intermediación e despois, claro, non tanto, xa digo, eu traballo máis con artistas visuais. Hai moitos artistas visuais que no fondo, esto digo porque estou aquí entre músicos, ¿no? Estarían encantados de volver ao Renacemento e que aparecese un mecenas que lles financiase poder pero que eso é irreal, non existía, non era, o sea, están nos libros de historia e pouco máis, eran tres, había moitos máis artistas e se ganaban a vida de outra maneira, non? En obradoiros, ou eran máis entendidos do que sería artesanos e máis, entonces esa parte de mediación, de escoita, é fundamental. Entón, intentamos aclarar as cousas, o futuro nos deparará tamén moitas sorpresas. Falábamos onte tamén co resto dos compañeros das asociacións do sector. Falábamos tamén de como un novo melón que está aí por abrir, ou que se va a abrir xa, se está aberto, que é o da inteligencia artificial, tamén como nos vai afectar, como vai ser, como... Sempre estamos ante retos, dificultades, enfoques, pero a diversidade dos enfoques, a diversidade de opinións, a liberdade para expresarlas é unha cousa que é boa para todos, creo entender. E tamén queremos abrir ese turno de preguntas a un compañeiro ou compañeira máis que quera formular calquer opinión, calquer... Bueno, pensando en esa, no título da conferencia, da charla, que a cultura é un dereito. Podedes, como é un dereito a falar, entón, pois podedes decir o que vos apeteza. Se non tamén, pois podemos pechar a xornada desta charla de a cultura é un dereito e pouco máis tarde teremos o showcase de Superglue, un grupo de Ferrol que nos deleitará, bueno, da zona de Ferrol, que nos deleitará coa súa música e tamén disfrutaremos un rato de lo que nos gusta y de lo que nos trae hasta aquí, hasta os Seasons y hasta Compostela. Muchas gracias a todos. Lo tenemos ahí delante, si no por aquí.
y lo tenemos en la calle que queráis de Santiago, de Cordero, de Pimiento, donde queráis. Solo queremos tocar. Si a la gente no gusta hacer nada, si no se va, y no pasa nada. Y no hay 50 grupos en Pontevedra, por ejemplo, no soy yo. Somos 4 o 5 grupos. No quiero que estemos tocando todos los fines de semana, pero con la ilusión de poder tocar una vez al mes, unos chavales que han con la guitarra y empezar a hacer música, que es escultura. No creo que sea tan complicado. Creo que eso no. Bueno, quizáis... sí, tamén. O sea, é un pouco chascarrillo, ¿no? Pero quero decir que a veces tamén fai moitos anos antes de montar a cooperativa fixemos unha serie de performance e tal na Rodovilar, aquí en Santiago, ¿no? Xa non me acordo que estamos en fundación que non teña ningún peso, ¿no? E facíamos como parte dun máster que eu estaba estudiando. E como 2 anos despois, unha das intervencións que fixemos foi pintar as rúas de Compostela con tiza. Pintar con tiza a zona bella de Santiago. E con tiza, dime tú a tiza, bueno, a ver, sí, fixen historia de arte, sábalos dixen, a tiza deteriora un pouco o patrimonio, pero bueno, a pedra, a ver, aquí en Santiago chove cada 5 minutos, e non durou nada, foi super efímero que era a cuestión tal. Como 2-3 anos despois me encontrei con outra compañeira profesional e dixeron, no, porque sei que en Santiago nunca se pode facer nada, que é unha gran verdade, porque é unha cidade moi protegida e tal, a menos que seas enchufado, porque hai algo anos atrás que as do máster pintaron con tiza e elas sí que lles deixaron non sei que, non sei cuánto e tal, non? Entón, hostia, estás falando de min. Sí, no, mira, pues una cosa, no, enchufadas nada, o que pasa é que non pedimos permiso. E hai unha cosa tamén que a mí me enseñou meu pai, que mira, outro home que cito, Dios, se suspende, Andrea, que ás veces é mellor pedir perdón que permiso. Entonces, bueno, para unhas cosas que comentaste igual está ben. que sí que podemos, bueno, eu estou totalmente de acordo nesa parte dos músicos, dos artistas, que estamos nunha sociedade quizá excesivamente regulada. Para cualquier cosa hay mil legislaciones que hay que cumplir.
quizás es un poco un tema de desregular, de abrir un poco al derecho a la cultura, a un derecho a la cultura más libre, no tan regulado, tan legislado todo, tan controlado, o tan lo que sea, sino máis que unha cultura de la base del derecho a ejercerla. Pero para ocupar la vía pública necesitas un permiso de no sé qué, sanidad, no sé cuál, esto. Hay muchas dificultades para hacer lo que uno quiere, pero hacer lo que uno quiere es el ideal, hacer lo que uno quiere. Tenemos que intentar compatibilizar el sistema. Somos ciudadanos del mundo, o sea, Sí, pero mira, o que tengo a terraza tamén tengo deber de sacar a terraza a rúa, o que pinta, o que toca unha batería. Creo que a veces posiblemente teñamos exceso de regulación, pero crédeme que é necesario. Aquí en Compostela, hai anos, os músicos tocaban na rúa. Hubo un momento que, claro, que pasaba, es que non mola tocar o mismo na Praza da Quintana, no Obradoiro, que tocar na rúa de San Pedro, ali detrás donde non te ve nadie. Entonces, había auténticas peleas. Logo de pronto vías a un gaiteiro, a de la guitarra eléctrica, o al outro que estaba todo el día desde a mañá hasta a noite ocupando el sitio para tal. Al final eso hubo que regularlo. Es decir, porque Os gaiteiros teñen aí no arco del sí. e aí, vamos, é unha mafia tamén. Sí, hai unha mafia. Estamos siempre en esa escalera, ¿no? En esa colisión de derechos, en esos intereses, pero sí que debemos de mirar. Autorregulado. Consensuado entre los músicos. Pues le pedimos esto al Concello de Santiago de Compostela, que es estupendo, que lo ceda para... Lo que pasa es que luego se van a queixar los pintores que non teñen un espacio donde pintar. A que hora vades a tocar? Porque si vades a tocar a partir das 7 ás 11 da noite, que é o ideal, mirade todas esas casas, isto non está insonorizado, é dicir, é que ao final hai moitísimos problemas. Bueno, moita xente traballa, non vive da música e traballa en outras cousas e necesita ensaiar a partir das 7:30, 8. Son necesarios esos espacios, pero non é tan fácil de verdad, porque senón, eu sempre digo, os políticos lo único que queremos es agradaros, deciros que sí e facer. O que é fácil o facemos. No, pero por eso mismo. Pero o que é fácil o facemos. A mí me encantaría, de verdad, decirvos que sí e poder facer. A veces é que non é tan fácil, sabes? Non depende só de lo que queramos nos, é dicir, depende de que a mellor, e vos fijadvos, logo aquí queren unha compañía de teatro, é dicir, os de teatro tamén queren espacios para eles, danza tamén queren pasar espacios para eles, todo o mundo, ao final... Eso non é un problema, pero... que non son os mismos espacios. Eu entendo que para a música necesitades insonorizar, para a danza necesitarán un suelo especial, para teatro unha tarima, é dicir, e ao final os recursos que temos, e vos o sabedes, mirade ao vos alrededor, son ilimitados. Eu este espacio descoñezo, pero me imagino con toda a actividade que hai en Compostela que está cheo prácticamente todos os días pola tarde. Si aquí nos teníamos unha solicitude para facer hoxe, nos la concederon, e teníamos unha solicitude feita tamén para mañana e pasado. Por problemas de dificultades de encaixe a demanda que hai para utilizar o espazo, ao final non podemos estar mañana aquí nen pasado. Tuvimos que buscar un espacio alternativo aquí. E a administración tampouco dá para todo. Entón, bueno, hai nos recursos, hai nos espazos, hai nos intereses, nas necesidades. Temos que entre todos intentar entendernos para utilizarlos da mellor maneira posible. Esa colisión de derechos que hai entre uns e outros, pois que sean as mínimas e poder... A mí me encantaría que hubiera música en la rúa todas las tardes o tal. ¿Cómo? Sí. Es un derecho.
eso colisiona con todo el ordenamiento jurídico que hay. No, claro. No, ordenamiento jurídico, Robert. Hay ordenamiento jurídico, hay unas normas. Claro. Pues, desregulemos, entonces. Desregulemos. Pero eso tendrá que ser un proceso de tempo democrático e que chegue a un futuro máis igual para todos. Bueno, entón, non sei se tamén alguén quere hacer outra interpelación, outra consideración ou outra... outra consideración, outro enfoque sobre o sector musical ou sobre o sector cultural ou sobre calquer tipo de cousa que se quera comentar. E se non, vamos a deixar pasar paso para a música. Deixaremos que Superglue nos agasaje coa súa música, nos tomemos 4 cervezas aquí que non hai, porque non sei se se pode vender alcohol nun espacio público. Entón, temos agua por aí, algo de agua hai, que disfrutedes de Superglue, que supongo que pasarán a continuación a disfrutar eles tocando e nos escoitando e brincando coa súa música. Moitísimas gracias por vir, un placer, como sempre. Gracias.